Novo pleno ordinario na Pobra do Caramiñal. A sesión estivo marcada pola tensión entre os diversos grupos municipais a raíz de 3 mocións presentadas polo Partido Popular. No día de hoxe, o Concello da Pobra do Caramiñal levou a cabo unha sesión ordinaria do pleno na que se levaron a cabo diversos asuntos relacionados coa xestión municipal, o urbanismo, a facenda local e o medio ambiente. Aínda que o debate entre os grupos municipais deuse en grosso modo coas 3 mocións presentadas por parte do Partido Popular, todas elas rexeitadas con 7 votos en contra e 5 a favor. A primeira delas tiña que ver co informe de sustentabilidade financiera da AIREF, o cal, segundo o portavoz da oposición, deixaba en claro que a Pobra do Caramiñal era o concello con peores ratios de cumprimento respecto á estabilidade fiscal. Por iso propuxeron un cambio de xestión nas contías, así como tamén unha reprobación ao concelleiro de Facenda. Poner manifiesto que somos el municipio donde de toda nuestra comarca que tenemos peores ratios de cumplimiento en cuanto a la estabilidad y la responsabilidad fiscal. Entonces, algo que ya veníamos manifestando de forma recurrente durante distintos momentos y que, bueno, entendemos que al final ya no es solo que lo digamos nosotros, sino que realmente los ratios así lo demuestran. Por lo tanto, tenemos una moción para que se cambie la forma de gestionar y que, oye, se adoptan las medidas necesarias para contener y racionalizar el gasto corriente, el gasto de personal, que está, a nuestro entender, totalmente, oye, no digo desbocado, pero sí desproporcionado, y, oye, y reprobar al concejal de Hacienda porque realmente su responsabilidad es controlar que los parámetros cumplan la normativa legal establecida y no tener que venga un organismo a ponernos en evidencia y sobre todo reflejar una realidad que nadie es seguro y entiendo que a ustedes tampoco le gustaría que ocurriera. Na súa resposta, o portavoz do BIP defendeu a sustentabilidade financeira do municipio, asegurando que incluso diminuíron as porcentaxes de gastos. Non hubo un solo exercicio desde que eu tomín, digamos, a responsabilidade como concelleiro de Facenda, donde aquí se presentara un remanente de tesorería negativo, que eso sí sería un problema, vale? E despois, en canto ao incremento desproporcionado do gasto corrente do gasto de personal, é super curioso, porque, claro, se nos acusa de aumentar o gasto corrente, pero eu vou dar datos, porque, claro, o dato mata relato, que se suele dicir, porque aquí, aparte de falar moi xenérico, na moción non se dá un solo dato. Entonces, no presuposto do ano 2024, o gasto corrente, o gasto de personal, supoñía do total do presuposto o 85%. No que está en vigor ahora mismo, temos prorrogado, supón o 78%. É dicir, aquí non hubo ningún tipo de aumento, é máis, incluso disminuiu porque tamén fomos quen de xerar máis recursos, en parte gracias, por exemplo, a administracións como a Diputación, que cada vez fai un post máis xeneroso, que por cento foi aumentando a aportación que lle dá aos concellos, cousa que outros non fan. A seguinte moción xiraba en torno aos espazos públicos de lecer e esparcemento do municipio. Dende a oposición aproveitaron a ocasión para defender que a maioría dos espacios carecen de actuacións a seguridade, polo que buscaban contrarrestar esta situación. Eso, realizar actuaciones de mantenimiento, limpieza y condicionamiento en las sendas peatonales y en las rutas descendientes en nuestro municipio, algunas de las cuales incluso están intransitables por la maleza que las invade. Dende o goberno local opuxéronse relatando que, dende o Concello, traballan continuamente polo benestar do municipio. Aseguran que xa hai actuacións feitas e moitas outras que se van realizar, acusando así ao Partido Popular de non traer mocións factibles. Señor Durán, gobernar non consiste en presentar mocións redactadas para parecer que nada se fai. Gobernar consiste en traballar todos os días, en priorizar, en tomar decisións e dar unha resposta na medida que podamos e as necesidades reais do municipio. Entón, nós non podemos apoiar unha moción que vai, como sempre, construída na exageración e desde unha visión totalmente interesada para poñer de maneira negativa ao noso concello. Pero tamén me sorprende que así como fan unha moción a presentan e non se preocupan de ver o que lle corresponde ao Concello, o que xa está feito, o que non. E a última moción tiña que ver coa aprobación dun plan de axudas para establecementos do municipio. Trata de lo mismo establecer una ayuda con un bono, un cupón o que se establezca y sea más cómodo de ayuda a la hostelería y el comercio de nuestro municipio, mediante el cual se establece como un descuento, un porcentaje de descuento de 10% en las compras que se hagan, que se realicen estos establecimientos, incluso pudiendo negociar o intentando negociar y consensuar con los
con los miembros de estos sectores una aportación a mayores para hacer atractivo realmente su actividad y que consiga ser una palanca de mantenimiento y sobre todo de mejora de su situación, que es complicada y compleja. Como en otras ocasiones la solicitud que era de 100.000 euros y nos criticaban ustedes por los 100.000, mire, le ponemos 50 y como si quieren ustedes cambiarlo. Esta resultou rexeitada tras defender que o plan carece de estabilidade e proxección. A nós gustaríanos poder votar a favor desta moción, porque nós, toda calquer tipo de campaña, pois nos parece interesante, pero non podemos votar a favor desta moción. Primeiro, por dúas cuestións. No acordo, no primeiro é impulsar un plan municipal de comercio. E no plan municipal de comercio só se fala de bonos, só se fala de descontos, só se fala de vender en rebaixa. Calquer que entenda mínimamente de comercio sabe que ningunha estrategia comercial e moito máis vindo dunha administración pública se pode basar nos prezos. E segundo, si é certo que é unha proposta que sabeu, pero ahora tamén o PP está en período de rebaixas. Nunha moción traía 100.000 e ahora se rebaixa a 50.000 e introduce unha novedade, que estes 50.000 non só son aportados polo Concello, pero é que aparte tanto hosteleiros e comerciantes teñen que aportar ou facer aportación nesta campaña. Un pleno que estivo marcado principalmente polas tensións entre os diversos grupos políticos locais.